Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Bacan. Hoxe, diálogos a dous, formato de entrevista, para falar con Ángel Usero, responsable do Rexistro Galego de Instruccións Previas, acerca do que é comúnmente coñecido como testamento vital. Como todos os nosos seguidores xa saben, atopámonos na sede da Fundación Bacan, no barrio da Milagrosa, arroupados polo legado de José Vázquez Cereijo a Níquitic, que precisamente existe grazas a ese testamento vital que deixou o artista en vida, seguindo despois o obxectivo da Fundación, quedará para o desfrute de Lugo, de Galicia e do público en xeral e das vindeiras xeracións. Así pois, benvido Ángel Usero, grazas por estaren connosco aquí. Moitas grazas a vos. Se che parece, comenzamos por explicar un pouco basicamente o que basicamente é ese documento de vontades previas, non? De vontades, se podes explicar un pouco en que consiste? Ben, en primeiro lugar, agradecervos, por suposto, a invitación, un tema que me parece de vital importancia para toda a cidadanía. O primeiro que hai que aclarar cando falamos deste asunto é a terminoloxía, creo que é importante, porque non en todas as partes se chama da mesma maneira ao documento. O nome vulgar, vulgar non, popular, é o de testamento vital, Sí. non? Pero sempre que hablemos de documento de instruccións previas ou documento de vontades anticipadas, estamos falando do mesmo, con distinto nome. É dicir, aquí en Galicia chámase documento de instruccións previas, noutras partes chámase vontades anticipadas e na calle chámase testamento vital. Ben, unha vez aclarado esta terminoloxía, o importante é definir que é este documento. É un documento escrito no cal unha persoa vai deixar escrito a súa vontade de maneira anticipada do que quere ou non quere en cuanto a cuidados e tratamentos de saúde para cando non os pode expresar. Mentras unha persoa este en condiciones de decidir, decida a persoa, lóxicamente. Cando perdamos a capacidade decisoria por a enfermedad física ou psíquica, entonces, si temos feito un documento destas características, este documento se incorpora á historia clínica electrónica de cada paciente e o persoal sanitario encargado da asistencia sabe cal é a vontade do paciente que ten ali e que non pode nese momento expresalo. Isto é basicamente o que é un documento. E é un documento de tipo médico, é dicir, as indicacións que nel se dan son de tipo médico, aunque se poden incluir outras cuestións non médicas, pero eso non invalida para nada o documento, pero o importante do contido é o contido médico porque isto se incorpora á historia clínica electrónica. Quen podería facer este documento? Calquera persoa maior de edad, capaz e libre. Son as condicións que ten que ter. Calquera persoa maior de 18 anos que teña capacidade para facelo e que actúe de maneira libre. Evidentemente, a capacidade e a liberdade para facelo a veces é complicado de medir, pero nunha entrevista clínica podese saber se unha persoa está capacitada para facelo ou non. E se temos a dúbida de se esa persoa está capacitada ou non, sempre temos o recurso de pedir información ao xulgado a través do médico forense que faga unha valoración. Pero, eso normalmente eu considero que un médico responsable deste tipo de actividade pode perfectamente nunha entrevista valorar se está capacitado ou non. Isto é basicamente decir, todo o mundo pode facelo. Existiría ou podemos decir que hai un momento ideal para facer isto? Bueno, aí depende do que pense cada persoa realmente. Eu teño a miña idea moi clara. Pódese facer en calquera momento. Eu creo que hai que evitar un momento crítico na vida das persoas para facer este tipo de indicacións, este tipo de decisións, que é cando unha persoa ten en riba un diagnóstico fatal. É dicir, cando unha persoa recibe un diagnóstico fatal dunha enfermedade grave, incurable, é un momento en el cal non é o mellor momento para tomar decisións. Eu creo que as decisións deben tomarse cando un este ben. Unha persoa en edad madura, cando non teña encima un medo, un temor por algo, é un momento de tomar as decisións. A veces pode ser complicado, porque naturalmente falar non da morte, senón do final da vida. Se todos queremos ter unha vida digna, debemos querer ter unha morte digna tamén. Hai que planificar o final da vida, que a todos nos vai chegar. E o momento de planificalo, desde o meu punto de vista, é cando un está en boas condicións e ten unha edad madura. Tampouco, parece a mí indicado, a mellor que unha persoa de 20 anos
faga o documento. Pero unha vez que alcanzamos a madurez, sempre que non haya encima un diagnóstico infausto, pois creo que é un momento adecuado. O cal non quere decir que se poda facer en calquera momento. Evidentemente, hai persoas que non o fixeron e chega un momento en que reciben un diagnóstico infausto e o fan en ese momento. Perfectamente, non hai ningún problema tampouco, por suposto. Claro, penso que queda bastante claro que o ideal sería facelo sen ter ningún tipo de presión, non? De xeito libre, como decíamos antes, pero que teña a capacidade... Efectivamente, cando un se encontre ben, cando un se encontre en condicións normales, digamos, sabendo que a normalidade é moi complicado de definir, pero bueno, cando un este en unhas condicións adecuadas, pois entonces é un momento de facelo, porque además isto de dedicar un tempo, sí, hai que planificar, hai que dedicar un tempo, pero tamén unha vez feito xa se olvida un del. É dicir, unha vez feito, se registra, aparece na historia clínica e un non ten por que volver a ocuparse deste asunto, a non ser que cambie de opinión e quera facer algunha modificación. Pois, xa que estamos falando desto, onde queda registrado este documento? Na historia clínica electrónica. Cada comunidade autónoma do Estado español ten o seu propio rexistro. E todos os rexistros de todas as comunidades autónomas están intercomunicados co Ministerio de Sanidade. Por tanto, son visibles. Claro, de tal maneira que se registra un documento na comunidade autónoma galega, ese documento tamén pode ser visto noutra comunidade. Sempre estamos falando do Sistema Nacional de Saúde, do sistema público, claro. Entón, se pode facer en calquer sitio e se aparece na historia clínica electrónica e se ve en calquera comunidade autónoma, se pode acceder a través do sistema público. Por eso é importante decir, a veces hai xente que se cambia de residencia e dice que eu teño registrado antes vivía en Madrid, agora veño a Galicia e quero facer porque teño o de Madrid. Non, é que o de Madrid é o mismo de Galicia. Se non hai cambio de contido, vale o mismo porque se accede a él a través do Ministerio de Sanidade. Claro, podes acceder, é visible, esteamos onde esteamos, e vamos a incidir nesto, se é modificable este documento? Por suposto. Non é modificable, é sustituíble. É dicir, cando unha persoa cambia de opinión, pode facer un novo documento con novas indicacións distintas ás anteriores e ao registrar ese documento novo, o anterior queda automáticamente anulado. Podes facer as veces que... As veces que se queira. As veces que se queira. E como se formaliza? Que teria que facer alguén que está interesado en practicar este documento? Vamos a ver, hai tres formas. O decreto que regula este documento de instruccións previas en Galicia recolle que hai tres formas de facelo. Unha é ante notario, outra é ante tres testemunhas e outra é ante o funcionario habilitado a tal efecto. As tres teñen a mesma validez, son exactamente igual de legales. O documento notarial hai que ir ao notario, facer un documento notarial e logo vir a Sanidade a registralo, é un trámite administrativo. O documento ante tres testemunhas está previsto para aquelas persoas que non se podan desplazar, digamos, a facelo frente ao funcionario, entonces o tran feito xa de casa, digamos. E teñen que actuar tres testemunhas que teñen que ter unhas condicións determinadas de relación de parentesco, os dous primeiros. Sí, as características concretas. Exactamente. Entón, ese documento se firman as testemunhas e veñen a registrarlo a Sanidade. E a fórmula máis sinxela, sin necesidade de ir ao notario e sin necesidade de buscar tres testemunhas, unha persoa que pode acudir á oficina, digamos, así, ao despacho de Sanidade, pois vai ali e se registra ali e é o funcionario que despois dunha entrevista dá fe de que actúa de maneira libre e que está capacitado para facelo. Hai un trámite administrativo, hai que cubrir unos impresos de solicitude de inscripción, etc. Pero, bueno, o importante é que hai un modelo de documento que se lle proporciona ao ciudadano para que o lea detenidamente e consulte todas as dúbidas que teña e se le axude, naturalmente, para cubrilo, digamos. Lo que pasa é que isto debe ser un proceso, cando unha persoa quere facer un documento deste tipo, eu penso que debe ir tranquilo e non rápido, porque dicen veces que veño a facelo xa o cubro e xa está. Non, isto non é un papel que se cubra e se envíe de calquera maneira. Eu creo que debe ser un proceso de meditación, un proceso importante que o propio usuario, o propio individuo, antes de facelo debe comentalo ca súa familia, co seu médico de cabeceira, con seu enfermeiro de cabeceira. Pode haber unha planificación anticipada antes de plasmalo nun papel. Porque plasmalo nun papel eso se fai en 2 segundos, pero creo que debe haber ese proceso deliberativo, ese proceso un pouco de tomar contacto con esta situación e non chegar e poñer calquera cousa, non? Aunque o modelo que proporcionamos nós, que é un modelo que, bueno, pode haber moitos outros, é un modelo que xa dá, digamos, opcións, e se elixen opcións. Porque a veces hai xente
que sabe o que quere, pero non sabe como expresalo. Sí, Entonces, o modelo destas características no cal se dan opcións e se pon a crucecita, digamos, en a sí, opción de cada un, é unha forma de facilitar. máis sinxelo igual. Pero hai que deixar claro que o decreto que regula este documento non recolle ningún modelo específico. Unha persoa pode facer o que queira. Como se colle un folio en blanco e empeza a escribir. Eso iba a decir, pode presentar o seu Pode propio presentar, solamente ten que firmar ao final o que pon o funcionario, que firma ante ele e demais e tal, pero digamos que o contido do documento pode poñer o que queira. De feito, hai grupos, hai asociacións e incluso religiós Sí, que teñen sus propios documentos, sus modelos de documentos, e se axeitan a legalidade non hai ningún problema por collelos, sempre cando non figure o logotipo nin da asociación, vale. nin da confesión religiosa, digamos. Ujú. Pero se aceptan non solamente o modelo que proporciona a sanidade, sino tamén calquer outro modelo. É un trámite gratuito para toda a Sí, xente? por suposto, gratuito. Ajá. Falábamos antes de que Bueno, perdón, estamos sí, gratuito a inscripción no rexistro. sí. Si hai documento notarial, Claro, se estamos falando de ante a notario inscripción non. ante Sí, sanidade é totalmente gratuita. exacto. Ante os funcionarios, e logo Exactamente. Ou facendo o incluso ante trámite testemunhas dos tamén, vale, claro. perfecto. Falábamos antes de que se cadra non estamos preparados aínda como sociedade para afrontar un trámite deste tipo. Como, dende o teu punto de vista, Ángel, como está Galicia nese sentido? Pois os datos que temos é que Galicia é unha das comunidades autónomas donde menos se registran documentos de instruccións previas. En xeral, se registran poucos en todo o Estado, pero Galicia registra, está por debaixo da media. Aunque estamos aumentando, pero sí estamos por debaixo da media. Nestes momentos, desde que se creou o rexistro, que foi no ano 2008, hai uns 25.000 registrados en toda a comunidade autónoma, do cal o 10% máis ou menos corresponden á provincia de Lugo. Esos son os datos así en termos xerais. Pero en xeral se fai pouco. Se fai pouco porque, entre outras cousas, eu creo que é unha herramienta pouco conocida. Eso iba a decir, é por descoñecemento ou é Sí, por... sí, porque a mí aínda me sorprende hoxe en día que hai xente que veña dicindo que agora que hai esta posibilidad, agora que temos isto non o temos de agora. O rexistro existe do ano 2008. Sí. Han pasado 18 anos. Pero que xa antes de existir o rexistro, desde o ano 2001, en Galicia, por a lei da historia clínica do consentimento informado, estaba disposto que unha persoa podía facer o que chamaban naquel momento un documento de vontades anticipadas. Ajá. Do 2001. O que pasa é que non había rexistro. E ao Claro. non haber rexistro, que pasaba? Se unha persoa facía, tiña que leválo en man a que adjuntaran a súa historia clínica, non? Pero estamos hablando de que desde o 2001 se pode facer e dende o 2008 hai rexistro. Ainda a xente sigue falando de que agora que temos esta novedade, isto non é ninguna novedade, o cal indica que hubo un desconocimiento hasta este momento, e que agora pouco a pouco hai unha maior difusión. Hubo un punto de inflexión moi importante para provocar un aumento, digamos, no rexistro. E foi no ano 2021 cando se aprobou a lei da eutanasia. Ajá. Ese foi un punto clave, porque empezouse a difundir que a xente podía deixar solicitada a eutanasia a través dun documento de instruccións previas, como así recolle a lei. A lei reguladora da eutanasia do ano 2021 recolle que unha persoa pode deixar recollido nun documento de instruccións previas que desexa que se lle aplique a eutanasia se chega o momento en que cumplen as condicións que marca a lei, non? Ese foi un fito importante, porque a partir de aí empezaron a facerse máis. Hubo unha difusión, entonces empezou a facerse máis. Pero bueno, ainda estamos en cifras baixas, en aumento, eso sí. A clave pode estar nese descoñecemento da existencia do trámite ou máis no eido cultural? As dúas cousas, pero o descoñecemento é importante. Incluso atrévome a decir que hasta fai pouco tempo na mesma clase sanitaria había un descoñecemento desta ferramenta. Desta de trámite. Sí, por suposto que sí. E tamén os aspectos culturais, a morte en Galicia é un pouco tema tabú, non? Claro. Pero, bueno, eu nunca falo da morte, falo do final da vida, non? Planificación do final da vida que a todos nos vai chegar e que ten que ser vivir ese final ca maior dignidade, igual que queremos vivir o resto da vida, claro. Como, bueno, xa falamos un pouco de que en Lugo
das 4 provincias de Galicia que ten menos rexistros, No, entendí ben? falamos que Galicia é que menos registros ten do Do Estado Estado español. español. E Pero Lugo como no, se Lugo máis comporta? ou menos está en Galicia, repártense proporcionalmente á población, máis ou menos. En Ourense, en Lugo é onde menos facemos, porque é a menor población, estamos Vale. facendo un 10% de totalidade, máis ou menos. Na Coruña, pois se fai o 40 e tantos por cento, en Pontevedra o 30 e tantos por cento. Hai unha relación ca poboación, Sí, ca claramente. cantidade de No, Lugo habitantes. non está por debaixo en Galicia. Vale. O que pasa é que Galicia sí está por Por debaixo debaixo en todo no o nivel Estado. nacional. Eso Vale, sí, do sí. nivel nacional. Existe ou poderíamos facer un perfil da persoa que a día de hoxe máis solicita este tipo de trámite? Sí, eu teño os datos oficiais, lóxicamente, os teño a 31 de decembro do 2025. 25? A 31 de decembro do 2025, en canto a homes e mulleres, Vale. homes e mulleres, por Veña, exemplo. de xénero. Bueno, pois máis as mulleres. O 65% dos documentos foron feitos por mulleres e o 35% por homes. É un dato importante, non? Hai unha maior sensibilidade, unha maior preocupación por parte das mulleres, está claro, son datos obxectivos. Outro dato, a idade Sí. de... Bueno, pois a idade a min sorpréndeme, o dato oficial é que a media de idade dos que fan o documento está en 66 anos. Vale. A min pareceme tarde. Uh-huh. A min pareceme tarde realmente, creo que se debía facer antes. Pero bueno, ese é o dato oficial, non? Bueno, o perfil da xente, pois xa falamos dunha muller de 66 anos, Sí, é sí, sí. o máis predominante, non? Vale. Sí, parecete tarde porque, Sí. segundo falamos antes, igual hai que recapacitar un Sí. pouco Eu creo que un pouco antes. un pouco antes. Un pouco antes. Os 66 anos é unha moi boa edad, o sei por experiencia, Sí, pero vale. quizá para planificar isto, eu creo que se podía facer un pouco antes. Non pasa nada por facer os 66 anos, está claro. claro. Hoxe en día que a esperanza de vida, ademais, a xente aos 66 anos normalmente está ben, claro. Uh-huh. Pero bueno, se pode planificar un poquinho antes, estaría ben. Sí, ademais deixalo tendo feito. en conta que o que decíamos antes que é sustituible logo. Sí, pero ao final modificar. Sí, modificar sí. sen ningún tipo de problemas e, polo tanto, podese igual facer o trámite antes e despois incluir un Se unha se cambia de modificación. forma de pensar, se pode modificar, non hai Claro, ningún problema. claro. Sí, desde logo. Uh-huh. Se tivéramos que falar de pros e contras, existirían pros e contras ou, a ver, Eu creo que contras non hai, é dicir, Vale. unha persoa cando ten plena capacidade de decidir, decide a persoa, non? Nós temos unha enfermedade, chegamos a un hospital e temos un diagnóstico determinado con unhas expectativas de vida determinadas. Se os profesionais sanitarios nos ofrecen un tratamento, en función das posibilidades de curación ou non curación, nos podemos aceptalo ou non aceptalo, se temos plena capacidade. Claro. Bueno, pois isto non é máis que deixar plasmado o que pensamos nun documento para cando non podamos expresalo. Por tanto, non hai contras. Se unha persoa en plenitud de condicións manifesta o que quere, cando non estemos en plenitud de condicións, a nosa manifestación está feita de maneira anticipada, nun documento que quede aí e, por tanto, é a nosa vontade. Por tanto, non lle encontro ningún contra, todos son pros, é dicir, é a nosa manifestación que non podemos expresar en ese momento. Por outra parte, a raíz desto direi que o documento non hai nin por que consultalo mentre unha persoa está en condicións de decidir. Uh-huh. Dicir, cando a persoa está en condicións de decidir, o documento non hai por que consultarlo, xa decide a persoa. A non ser que a esa persoa que se enfermo lle diga a seu médico ou profesional de enfermería responsable, mire o documento, doulle autorización expresa a entrar nel para que non me apetece expresar ahora mesmo a miña vontade, pero a ten aí recollida. Bueno, nese caso tamén se pode entrar. Pero, desde logo, se eu son un médico que fago asistencia, que non son, pero se fixera asistencia diante un paciente que non pode expresar o que quere, para mí sería unha ferramenta fabulosa poder acudir ao documento, porque aí me está expresando, me deixou expresado tempo anterior o que pensa. No momento en que realmente podía igual Exacto. expresar con total liberdade. Exactamente. Perfecto. Non sei se podemos engadir algo, Ángel, que consideres que debería coñecer a xente ou que serva tamén para difundir e aumentar ese rexistro. Bueno, eu, por suposto, animar a xente, son dende logo. O documento de instruccións previas é un documento aberto, no sentido que, aunque ven unha serie de epígrafes, pois se poda engadir todo o que se queira, non? É aberto nese sentido, incluso pode facer unha redacción e plasmala ali, non hai ningún problema. Se pode incluir todo tipo de indicacións,
en cuanto a cuidados e tratamento, en cuanto a o que para un é importante acerca do seu proxecto vital. Outra cosa importante, doación de órganos. Debe de ir Efectivamente. incluído un documento de instruccións previas. Non somente doazón de órganos e tecidos para outras persoas ou para a investigación, sino incluso doazón do corpo á ciencia. Hai xente que doa o corpo Sí, inteiro, non os órganos, non o corpo inteiro. Debe estar recollido un documento de instruccións previas, senón non se fan cargo dela a Facultade de Medicina. As doazón de órganos, cando están recollidas nun documento de instruccións previas, naide pode opoñerse. Naide pode opoñerse, o que aí, porque aí está expresada a vontade da persoa, eso hai que cumplilo, claro, que sempre levarlo hai a que cabo. cumplilo. Despois, que máis podía añadir? Aspectos non solamente de cuidados e tratamentos, sino tamén sobre a eutanasia. Un pode dejar recollido que quere ou non quere que se lle aplica a eutanasia chegado o momento, isto é moi importante. Tamén hai que explicar a xente, cando pon a crucecita, o que é a eutanasia, porque hai xente que cree que sabe o que é e non o sabe moi ben. Se confunde sedación terminal, cuidados paliativos, eutanasia, en fin, Sí, son conceptos conceptos un pouco que están ligados e que hai que explicarlos moi ben. Por eso creo que debe ser un profesional sanitario o que explique todo isto, non? Outra parte importante do documento, o otorgante ten a posibilidade de nombrar representantes. Vale. Pode nombrar un e incluso dous, un sustituto. A función do representante non é tomar decisións, porque moitas veces a xente dice eu non vou nomear a nadie porque non quero que deixarlle Unha carga, non? o marrón de Claro. que ten que decidir por min. Non, naide ten que decidir por naide. O representante non é para tomar decisións, é o representante, é o interlocutor, sería a persoa con que os médicos falarían cando non poden falar o paciente para comunicarlle as decisións a tomar. E tamén unha función importante do representante é velar por o cumprimento do documento. De acordo, Decir, claro que se se en leve. algún momento se ve que non se están cumprindo o que o documento ten recollido, o representante ten a facultade de decir aí hai un documento, cumplan isto, e incluso reclamalo se non se fan ben as cousas. Ou se hai algún profesional sanitario que por obxección de conciencia non acepta Sí, o que este no documento, o representante o que pode pedir ao sistema público, lóxicamente, que faciliten a outro profesional que cumpla o que aí está escrito. É dicir, un papel importante do representante. Que non todo o mundo nomea. Eso iba a decir, Non, claro. non é necesario que exista, pero sí cabe a posibilidade. É unha opción, é opcional. Ujú. E nos documentos que estamos facendo, o 70% sí nomean os representantes, Vale. pero hai un 30% que non nomea nadie, que non nomea representante. Entón, bueno, eso xa queda a criterio de cada un. Claro. Pero creo que ten unha función importante. Sí, porque segundo está explicando, pois é interesante, non, que exista esa Claro. figura puente. Un pouco o No caso. defensor, non? É Sí. o defensor Do paciente. o defensor do paciente, o defensor do documento. Sí, sí, Claro. sí, a verdad que sí. En ese senso creo que ten unha importancia. Bueno, pois penso que a maior parte dos detalles relacionados con este testamento vital quedan claros. Penso tamén que está claro que hai que distinguir entre este testamento vital e o que é un testamento ad hoc, un testamento de bens, Sí, non? Que non efectivamente. ten nada que Non ver. ten nada que ver. Nos documentos de instruccións previas nos testamentos vitais, moitas veces a xente inclúe cuestións que non son médicas. Claro. Eu lles digo sempre, bueno, isto non invalida o documento. Evidentemente, o documento vai para diante igual. O que pasa é que, claro, se decimos que é un documento médico, e unha persoa pon, por exemplo, no documento que quero que se me incinere, a incineración non é un tema médico, é un tema da familia. É dicir, as indicacións que dá o documento son hasta o momento do falecemento. Unha vez que o paciente falece, a medicina xa non ten nada que facer. Sepárase. Sí. Entón, se a mí me pon no documento que quero que non recibir ningún funeral católico, pode poñelo, pero despois eso non depende dos médicos nin do persoal sanitario. Por tanto, indicacións non médicas poden poñerse, pero realmente non forma parte do contido. O que pasa é que eu digo sempre unha cousa, é que non forma parte do contido, pero si é unha forma de expresar á familia a vontade. E para que a familia o sepa, e de alguma maneira o cumpla, pero non forma parte estrictamente do documento, non? Porque falábamos antes de que era importante que o paciente comunique ou se comunique ca súa propia familia en función dos seus desexos, pero non sempre se levará a cabo. Efectivamente, incluso hai xente que ven a facelo e que dice que non quere que a familia o sepa. Hasta aí chegamos. Eu creo que sí, debía ser un proceso moito máis aberto de comunicación ca propia familia, aunque logo se plasme nun documento, pero falalo, haxa ou non haxa representantes.
para falalo coa familia, falalo co médico de cabeceira, falalo co enfermeiro de cabeceira, porque todo pode quedar na propia historia recollido, o médico pode recoller máis cousas aparte do documento, Claro. e todo se complementa ao final, e axuda a tomar decisións. Pero sí, creo que debe ser un proceso aberto, un proceso, pero bueno, as persoas, cada un como é, hai xente que non quere Sí, é totalmente libre, aí non que non podemos quere facer nada. familia separada, isto hai que respetalo, por suposto, claro. Bueno, pois penso que fixemos unha valoración bastante ampla do que é o testamento vital. Queremos agradecer dende a Fundación a túa predisposición, Ángel, para estar aquí e para falar deste tema. Así que moitas grazas por acudir a esta entrevista, esta pequena entrevista. Aos nosos seguidores de Diálogos Bacan, decirlles que en agosto tomaremos unhas pequenas vacacións, un pequeno descanso, pero que en setembro de seguro volvemos. Moitas grazas por estaren aquí e vémonos na canle de YouTube.